Esta estampa típica dos veráns de Ribeira vólvese a repetir. Xa está en activo a nova promoción da Policía Infantil, que durante os meses de xullo e agosto patrullará as rúas da vila cunha función informativa. Ademais de proporcionar indicacións sobre o rueiro ou información turística, serán encargados de dar parte das incidencias que poidan detectar como mobiliario urbano en mal estado ou deficiencias no alumeado público. Este ano seguimos tendo 24 policías infantiles como sempre, máis 3 monitores, non está hoxe aquí Suli, está Lara, a máis Jenny, e hai xente que non pude estar, pois bueno, por motivos personales en esta presentación, non? Pero estarán patrullando. Os 24 integrantes desta 22ª promoción recibiron os seus carnés da man do alcalde, quen lles agradeceu a súa vocación de servizo público dende tan novos. Estes rapaces e rapazas pois que son capaces de dedicar o seu tempo a facer cousas polo demais. Eu creo que iso o vai a marcar a todos eles de por vida. Creo que os valores que se teñen como policías infantiles pois son valores que lle van a servir para o día a día da súa vida futura, non? E por eso, de verdad, que a primeira felicitación é para os pais, para os abuelos, para toda a familia, non? Contarán co apoio de 3 monitores cos que xa realizaron a formación específica de Policía Infantil e un curso de seguridade viaria durante os meses previos.